Hoxe imos facer algo que é case como resolver un crebacabezas teológico. Imos coller 4 textos antigos e conectarlos para entender de verdade o que hai detrás do bautismo de Jesús. Un significado moito máis fondo do que parece a primeira vista. E todo, absolutamente todo, arranca con un misterio, cunha pregunta que nos lanza o profeta Isaías nun dos seus textos. De quen está a falar? Quen é esa figura tan enigmática que describe? Esa é a pregunta clave. Para desentrañar isto, imos seguir un camiño claro. Primeiro, botaremoslle unha ollada a ese servo misterioso. Logo, pararemos nunha palabra que o cambia todo. Despois, intentaremos poñerlle nome a ese Mesías. Veremos como a súa misión se fai universal e, ao final, todo cobrará sentido coa escena do bautismo. Pois veña, imos aló coa primeira parte. A primeira peza deste noso crebacabezas é, como decíamos, ese servo misterioso. Para coñecelo, temos que viaxar ata o capítulo 42 do libro de Isaías. E o que lemos aquí é realmente sorprendente, porque este servo non é un guerrero, non é un líder que impoña a súa voz, todo o contrario. A súa forza está na súa suavidade, no seu respeto polo máis débil, polo que está a piques de romper. É un poder silencioso, sí, pero con unha capacidade de construir inmensa. E para que está aquí? Cal é a súa misión? Pois ollo porque non é pouca cousa. Ten que levar xustiza a todas as nacións, abrir os ollos dos que non ven, liberar os que están atrapados na escuridade. É unha misión, como se ve, universal. E non a fai só, o texto di claramente que o sostén o Espírito de Deus. Xa se intúe que estamos ante algo realmente grande. E aquí chegamos a un punto fundamental. Unha palabra que se repite 3 veces no texto de Isaías e que pode confundirnos. A palabra dereito, ou noutras traducións, xuicio. Entender ben o que significa aquí vai no cambiar todo. A ver, pensemos un momento. Cando escoitamos a palabra xuizo, que nos ven á cabeza? Pois normalmente cousas como un veredicto, unha condena, mesmo un castigo. Pero aquí a cousa dá un xiro de 180 grados. O que os textos nos din é que este xuízo non ten nada que ver con condenar, sino con salvar. Non é para castigar, é para liberar. É un acto que restaura, que devolve a dignidade. Así que, para que quede claro, cando Isaías fala do xuízo ou do dereito que traerá o servo, está a falar do plan de Deus para salvar e liberar a toda a humanidade, sen excepcións, unha vontade de liberación para todos. Moi ben, pero seguimos coa pregunta no aire, non si? Quen é este servo? Xa sabemos cal é a súa misión, pero quen é? Pois imos intentar desvelar o misterio nesta terceira parte. O curioso é que se imos ao texto orixinal, ao texto en hebreo, o misterio continúa, non dá nomes, non di quen é. A clave, e isto é fascinante, non está no orixinal, senón nunha tradución que se fixo moitos séculos máis tarde. E aquí está a revelación, a pista definitiva. Na traducción grega, a famosa Septuaxinta, do século III a.C., os tradutores engadiron 2 nomes, Xacob e Israel. E isto é un bombazo, porque Xacob e Israel non son só nomes de persoas, son os nomes do pobo enteiro, do conxunto do pobo de Deus. Que significa isto? Pois que estamos ante unha idea potentísima, a do Mesías colectivo. A profecía, polo tanto, non apuntaría a un único individuo, a un superhéroe solitario, senón a todo un pobo, o pobo de Israel, que ten unha misión para o resto do mundo. O foco cambia por completo, do eu ao nós. Claro, aquí xorde outra pregunta lóxica. Se a misión é dun pobo concreto, como chega esa misión a todos os demais? Como rompe as súas propias fronteiras? Pois diso vai esta cuarta parte, de como esa misión se volve universal, e todo a través dun encontro que o vai cambiar absolutamente todo. A clave está na historia de Pedro e Cornelio que lemos no libro dos Feitos. A cousa vai así. Por unha banda, temos a Cornelio, un centurión romano que ten unha visión. E a vez, Pedro, o apóstolo, ten outra visión na que aprende algo radical, que para Deus non hai nada impuro. O momento decisivo é cando se atopan. Pedro, que é xudeu, entra na casa de Cornelio que non o é. En ese preciso instante, a Pedro acaéselle a venda dos ollos e enténdeo todo. A misión é para todos. E o propio Pedro dino coas súas propias palabras, que son demoledoras. Basicamente ven decir, agora entendo,
Para Deus non hai favoritismos. A súa mensaxe de salvación non coñece fronteiras, nin de povos, nin de culturas. Está aberta a calquera que o busque de corazón. E agora sí, agora chegamos ao momento clave, ao clímax da nosa historia. Imos ver como todos estes fíos que fomos decendo, o servo, a misión universal, o Mesías colectivo, se unen dun xeito espectacular na escena do bautismo de Xesús. Imaxinemos a escena por un momento, porque é moi potente. Alí está Xesús, que non ten pecado ningún, e en lugar de manterse a marxe que fai, pois ponse na fila con todos os demais, cos pecadores. É un xesto de solidariedade total, de meterse de cheo na realidade da humanidade. Claro, Xoán Bautista queda perplexo. Pero como vai bautizar el a Xesús? E a resposta de Xesús é a clave de todo. Cando di que hai que cumplir toda a xustiza, non está a falar de cumplir unha norma ou unha lei, non. Está a falar desa xustiza da que falaba Isaías, dese gran plan de Deus para liberar e salvar a todos. O que Xesús está a decir é, chegou o momento, imos poñer isto en marcha. E entón, escóitase a voz do ceo, e o que di é dunha profundidade incrible. Imos por partes. Cando di, este é o meu fillo, está a usar un título do Salmo 2, un título para o Mesías rei. Pero xusto despois, engade, en que natopo a miña alegría, que case unha cita directa da profecía de Isaías sobre o Mesías servo. O que está pasando aquí é que as dúas grandes imaxes do Mesías, a do rei poderoso e a do servo humilde, se fusionan nese intre, nunha sola persoa, Xesús. Entón, a que conclusión chegamos? A que no seu bautismo Xesús fai dúas cousas á vez. Por unha banda, asume a súa identidade, esa identidade dual de rei e servo, e por outra, ponse a cabeza dese pobo servo do que falábamos, para poñer en marcha a misión universal de Deus. Ele, nese momento, a encarnación e o inicio de todo. E todo isto deixanos cunha última idea no aire, unha pregunta final para darlle voltas. A imaxe do espírito sobrevoando as augas non lembra un pouco a imaxe da creación no Xénese? E se este bautismo non foi só o comezo da vida pública de Xesús? E se foi algo máis? E se foi o comezo dunha nova creación? Un punto de inflexión que o cambia todo, o de antes e o de despois. Aí queda iso.